Eu son Amelia Tajarromar, casada, teño 3 fillos e 5 netos. Eu son home de casa, traballei desde moi rapeciña, fun a Suíza, traballei na fábrica, traballei mariscando, fun a Reveiro, os trapos, traballei no muelle, traballei na terra, en todos os sitios, no que pude. Tiña eu 37 anos, teño 66, desde que eu fago eu. A tía do meu home aprendiu da nai, que xa o facía a nai, a abuela do meu home. E non sei xa desde cando, que hai moito tempo. Fai falta ter moita fe. Non é todo o mundo que vale para quitar. A máis que ten que ter, eu que sei, todo o mundo ten un don para facelo. Hai que ter boa man, hai que ter mala man. Porque iso tamén vai na calidad da persona. Cando empecé a andar así, a facer estes traballos, que sentía pasos pola casa. E sentía andar pasos pola casa, e pasaba moi mal porque sentía, despois dixía a miña filla, pero non, dixelle a xente que non, pero chegaba a xente e non era capaz de dixerlle que non. Dixelle, pois teño que vencerlo, eu teño que vencer, que teño que facer o ben, pero sentía, e despois, cando iba a morrer alguén, xa sentía eu que alguén iba a morrer. Eu dixía aos meus, que a quen lle tocará, Dios mío, a quen nos tocará, alguén vai morrer. E mo dito me feito, había, chegaba, o outro día estaba a campana tocando. E xa eu sentía que algo iba a pasar. Ou me viña un olor a cera na casa, sin ter vela ninguna sentida, viña un olor a cera. Ou así, cousas raras que me pasaban así, dixo, Dios mío, pasei algo, vai pasar. A moita. Ou polo que din, eu sempre lle pregunto, cando acaben, como che vai? Dixo, ben. Cando eu conoso que van indo ben, xa lle digo, é que xa estás mellor. E dime, pois sí que sí. Hai veces que xa o conocen eles primeiro que eu, que hai veces que eu non conoso a melloría, e eles conocen. E suele tardar moito? O menos hasta os 3 días non se conoce melloría. E hai hasta os 5, depende como estean. Solo palabras e restos. Ai, non a conto. Non sei porque non levo conto, pero moitos, centos. Moita xente. Suele ser xente así, estudiada, rica, pobre, ou hai de todo? Hai de todo. Teñen vido médicos de Santiago. E doulle resultado? Sí. O que pasa que non é todos, hai quen crea, hai quen non crea, pero... Iso depende da creencia de cada un. Sí, pero teñen vido médicos asunto a mí. E como é ese ritual que usted está na roupa? Como lle fai a roupa? A roupa, a mesma cousa que a persona. Eu poño a peça de roupa aquí e vou traballando, a mesma cousa que a persona. Galicia é unha terra cheia de mistérios. A xente fala de meigas e a belas ainas. Unha delas é Amélia. Non é que sexa unha meiga, pero axuda a xente coa súa sabiduría ancestral. Pode que haxa moita xente que non o crea, pero son moitos os que pasaron polas súas mans. E os resultados son asombrosos. Mira, eu esta peça podo aguantar 3 días no lombo. Eu traballo 3 días esa peça e ela ten que aguantar 3 días no lombo. Despois de que a traballo eu. Sí, ou dime, eu quero todos os días cambiala. Todos os días, alisto eu a peça todos os días e como sempre. Hai moitos casos, pero un caso que ven un da Coruña que estaba traballando, que marchou para Canarias, en Canarias estaba ben. Pero despois na Coruña ven e todo lle ve mal. E despois viñeron a xunto a min. Cando viñeron en Castro Bruxán, no puente de Castro Bruxán, que eran as chaves polo puente abaixo. Xa non, claro,
Vívelle todo mal, todo mal. Traballaba nunha fábrica que ia desmayado, non iba mediante. E despois ven aquí. Fui indo ben. E despois caí a mulher. E despois dixo ela, ven ela e dixo ela, mi madre, a min encheseme a casa de bichos. E os bichos eu vi os bichos, uns bichiños así pequeniños, negros, dixo ela, pero tiña a casa a tope. Eso foi aquel que dixo eu, non sei que facer, porque tens que limpiar, tens que facer, teño os remedios, porque os remedios donos para casa as persoas que... E despois dixo que lle fora moi ben, que estaba moi ben. Despois unha persona que tiñen aquí díxome que tuveran un neno que lle ven moi ben, desde aquela que... Experiencias así, non podo dicir. A única a máis unha vella que tiñamos na casa, que nos criou. Sempre acordo como a da familia. E sempre me dicía, miña filliña, eu xa estaba casada cando morría, eu caseime en outubro, ela morría en febreiro. E dixo ela, non poñes luto, porque ti eres nova, ti tens que salir co teu home. Pero, résame un Padre Nuestro. Eu a verdade que daquela non rezaba. Teño que dicir a verdade, non rezaba. Eu ia para a cama e non rezaba, eu ia cansada de traballar, non rezaba. Pero despois, unha vez, sentín, porque ela non oía. E cando quería calquera cousa, petaba co bastón no piso. Sentín 3 petos. E dixo eu, Ramón, estaba eu malo meu home, dixo eu, Ramón, ti non ois, serán os ratos. E dixome, si serán os ratos. Pero despois sentín que a maga así aberta, pum, 3 veces. Dixo eu, esos non son os ratos, E dixo eu, durme, muller, durme, que eso non é nada. De repente sentí un sepetillazo detrás da cama. Caeron as sepetillas, forza. Sento a luz e miro, non había nada. De repente veme a cabeza e desde aquela hasta hoxe non hai un día que non lle reze. A ferramenta de traballo é esa? Este é o meu traballo, aquel do traballo. Outra das mulleres da que se falou moito é Dolores. Dolores era unha muller que viviu na Ponte do Porto, ao principio do século XX. Era unha muller ilustrada que lle leía as correspondencias á xente do pobo. Todos os días aparecía alguén con algunha carta que os seus seres queridos enviaban a través do largo camiño que supoñía a emigración. Todos os días aparecía alguén desexoso de atopar a Dolores. Ela explicaba con paciencia e cortesía o contido das cartas.